Que faz co teu purín? A túa solución, HBC. Esta é unha solución moi óptima ao aproveitamento dos residuos da túa granxa. Este é o centro de control da planta, é totalmente intuitivo. Vamos ver esquemáticamente as partes que se compón a planta. Temos a prefosa, onde temos agitador, bomba trituradora, separador para a separación sólido-líquido, o sólido pasa a HBC e o líquido pasa á fosa principal. Unha vez chega ao final, descárganos na cinta para utilizar ese produto xa definitivamente. Temos unha temperatura de 73,6 grados, é o fundamental desta planta. Esa temperatura consíguese por a reacción, faise un compostaxe que de maneira natural levaría moitos máis días, facémolo en 24 horas. Podémoslo utilizar de maneira manual, automática. Ventaxas que ten esta planta con respecto á competencia: a partícula de produto que nos entra aquí vai baixar por gravedade, non hai mezcla de partículas, co cal garantizamos que nun tempo determinado esa partícula estuvo a esa temperatura que falamos para poder ser higienizada, porque se nos salira antes nos sistemas de mezcla, o que pode pasar, parte do sólido vaya bolas por a parte alta, esa alga sin higienizar. Eso se toca no ubre da vaca, pois temos un problema. Outra das características fundamentales é que mentras a biocélula traballa as 24 horas, o resto dos elementos traballan, pois ao mellor nesta granxa, que son unhas 300 vacas en ordeño, traballan pois 4 horas máis ou menos diarias. Os desgastes e os mantenimientos non é o mesmo que se traballan as 24 horas como outras plantas da competencia.